Buenos días a todos. Para mí es un enorme placer tener esta puesta de largo de este hotel. Acabamos de cumplir la segunda semana de apertura de este Alda Bonaval, que supone el establecimiento número 50 de la cadena. Sobrepasamos las 1.400 habitaciones en total y es el punto inicial para lo que serán los próximos 18 meses, que son meses para Alda que van a estar marcados por un fuerte crecimiento. La vocación de Alda desde hace 12 años que nació es de crecer y de convertirse en líder en el sector. A día de hoy ya lo somos en Galicia, como empresa que tiene más hoteles y más habitaciones de toda la comunidad. Y la intención es que en los próximos 18 meses doblemos ese tamaño y lleguemos a las 2.400 habitaciones, con un número de hoteles cercano a los 80. No podía tener mejores invitados que vosotros para celebrar esa situación y, por supuesto, el motivo de todo esto no es Alda, que es la presentación de todo lo que es la digitalización del camino y, por supuesto, que es un placer para nosotros el acogeros y recibiros y que forméis parte de este, de este, vamos, que hagamos confluir esas dos cosas en un mismo momento. Muchísimas gracias por venir y, bueno, doy paso al creo que es el vicepresidente del gobierno. Ah, perdón. Vídeo en el que conocemos esas novedades. Bo día a todos. Eu, co voso permiso, vou a ler porque así o traía preparado e afórrome pensar demasiado. Fai uns cantos anos eu tiven a oportunidade de cambiar a Terra Chá por Silicon Valley, no? E gracias ao meu paso por empresas como Google ou Facebook tiven a oportunidade de empezar a pensar en digital e ao mesmo tempo, a entender a complexidade de pensar. A paixón polo camiño viña moito máis de lonxe, non? Dende a primeira vez que fixen o Camiño de Santiago, alá polo ano 2004, xa van 30 veces que cheguei á Plaza do Obradoiro e puiden mirar de frente á catedral, facendo tanto a pé, en bicicleta, en kayak, fáltame aprender a montar a cabalo para tachar esa parte da lista tamén. E sentir a emoción que alcanzan os peregrinos que dende fai séculos van mirando como mirei eu tantas veces de fronte á catedral, non? O camiño vén actuando dende fai moitos anos como a primeira rede social realmente. Moito antes de que Mark Zuckerberg lanzara Facebook, xa o camiño servía como un eixe vertebrador para levar e traer información, para compartir experiencias ou para coñecer a xente procedente de moitas partes do mundo. Sen embargo, dende unha prisma real, agora toca enfrentarse a moitos retos simultáneos, pero un deles é o que se vén anunciando a voces durante a última década, gracias ao comportamento dos peregrinos e gracias a todo o impacto forte das canles dixitales, que precisamente este primeiro xacobeo digital, no que por primeira vez toda esa xeneración Z, que son os nacidos a partir do Xacobeo 93, ou incluso a xeneración millennial entre as que me atopo, que naceron a partir do ano 90, Pois é o primeiro Xacobeo como tal que vivimos con toda esta capacidade tecnolóxica que nos ofrecen as redes a día de hoxe, non? Unha das escolas máis prestixiosas do mundo, en a que ademais teño a sorte de ser docente, que é o MIT de Massachusetts, acuñou no ano 2011 o término transformación digital, que viña un pouco a complementar o da propia dixitalización, pero que ademais lle otorgaba esa importancia de comprender os procesos, as canles e a forma na que o usuario destas dúas xeneracións se comporta á hora de conectar cunha marca ou un produto. Pois ben, o Camiño de Santiago, ademais de ser un excepcional recurso turístico, patrimonial, histórico ou cultural, non deixa de ser tamén para Galicia e para os galegos un importante producto e unha importante marca que xenera unha infinita riqueza para todo o texido empresarial que se vencella ao propio camiño. Aí radica precisamente a importancia de comprender o uso das canles dixitales nas diferentes fases da viaxe, no antes, no durante e no despois. Tan só en Europa e Latinoamérica, o 93% da poboación activa, se añadimos Estados Unidos pasaríamos ao 95%, son usuarios digitais e o 86% son usuarios activos en redes sociais diariamente. Según estas estadísticas, curiosamente, coincide co número de peregrinos que maior volume alcanza, atendendo ás estadísticas da Oficina do Peregrino, atendendo ás estadísticas que manexamos as propias empresas privadas gracias a ferramentas analíticas, non? Todo ese peregrino entre 25 e 55 anos que chega a alcanzar incluso ata o 75%. As publicacións vinculadas ao Camiño de Santiago xeneran soamente na rede social Instagram, unha das redes máis usadas, máis de 30 millóns de impactos anuais gracias ao alcance dos numerosos perfiles públicos, privados ou das propias asociacións do Camiño que crean e comparten estes contidos. Sendo esta ferramenta xunto con Facebook e WhatsApp, algún sonaralle raro chamar a WhatsApp unha rede social, pero en efecto é unha rede social, as tres redes sociales que maior alcance teñen dentro da contorna digital, non? Por este motivo, accións como as presentadas o pasado sábado, na que diversos influenciadores con un público obxectivo moi amplo van a facer o Camiño de Santiago para promocionalo e para promocionar o año Xacobeo, ou a propia que hoxe aquí se presenta, están poñendo de manifesto de algún xeito a necesidade de potenciar o camiño dende unha óptica digital, porque a dixitalización do camiño é xa un feito, non? Esta pandemia ensinounos que unha feira ou un workshop pode pararse, pero que a ola digital non se detén nunca. De feito, ganou todavía máis forza mentras que o mundo estaba practicamente parado, non? E isto non implica, o feito de apostar por un camiño digital ou pola dixitalización do camiño non implica nin moito menos restarlle un ápice desa maxia que esconde o camiño, ao contrario. Trátase de aproveitar en realidade novas canles ou novas oportunidades para continuar difundindo a necesidade de camiñar a Galicia, para levar o camiño máis lonxe e para acercalos a eles, a aqueles que aínda non o fixeron, <clears throat> e dar novos recursos para expresar as súas emocións gracias a todos estes recursos digitais a todos aqueles que están en plena faena ou aqueles que están desexando calzarse as botas outra vez. Volvendo á miña estancia nas grandes compañías de Silicon Valley, gustaríame rescatar unha frase que por alí se estilaba moito e que dende entón me acompaña, que era unha frase que se lle acuña a Rockefeller, non? Que decía que hai dous tipos de americanos, os que pensan que en Vietnam libramos unha guerra de 20 anos e os que pensan que en Vietnam libramos 20 guerras de un ano, porque a munición cambia, o enemigo cambia, os tempos cambian, os teus recursos cambian, pero ti segues loitando en cada momento coas reglas diferentes que van marcando o xogo, non? Por eso estos stickers, estos emojis, estas guías do camiño, estos gifs e todo o que poida haber nun futuro son máis necesarios e imprescindibles que nunca, porque os tempos cambiaron, pero o camiño necesita seguir sendo compartido e intentar ser explicado, aínda que isto último sexa bastante complexo se non se viviu en primeira persona. Por eso é un compromiso para todos aqueles que estamos baixo o seu paraguas, tanto administración pública, empresas privadas, asociacións do camiño, etcétera, levalo alí donde o peregrino este esperando, sexa cal sexa a canle e sexa cal sexa o medio. Moitas gracias. Bueno, moi bos días a todo o mundo. Bueno, primeiro, por suposto, agradecerlle ao noso anfitrión, Alberto, cal tuven ocasión de coñecer persoalmente hai un par de semanas ou tres, cando foi o padriño, por decisión dos alumnos da promoción que se graduou do Centro Superior de Hostelería, e, bueno, Eu naquel momento o que vin me confirmou pois, que efectivamente que son alumnos ou eran alumnos con moita visión e que sabían ver, igual que el, por donde, non decir por onde van ir as cosas, por onde están indo xa. E, por lo tanto, eu me alegro moitísimo de que hoxe esta presentación, que tanto ten que ver con cousas que están pasando e sobre todo que van a pasar, pois que se faga nun local que acaba de incorporar á súa cadea, me decía que vai incorporar outro nuns días, e creo que esa nova forma de moverse, esa nova forma de aloxarse, esa nova forma de facer turismo que xa temos aquí e que vai medrar moitísimo máis, pois eu me alegro que profesionais de Galicia que teñen tanta proxección en Galicia e fora de Galicia, pois que se incorporen tamén a este novo camiño que estamos intentando, sin perder as esencias do camiño, que eso nunca hai que perderlas, intentar entender, asimilar e facer cousas novas dende a Xunta de Galicia. Por lo tanto, creo que este é un, como se suele decir, un marco incomparable para facer este tipo de cousas e, desde logo, darlle as gracias tamén a Roberto, o sea, o que nos estaba contando, en fin, co todo o que ten que facer todavía, co xoven que estivera onde nos contou que tuvo ocasión xa de traballar, donde moi poucos, os mellores, tiñan ocasión de estar donde se decide moitísimas cousas que despois non chegan a todos, pois eu lle agradezo moitísimo que este aquí na nosa terra, traballando dende aquí e facendo cousas que nos interesan moitísimo e que solo poden facer, pois eso, que nos están xunto os mellores, os que diseñan tantas cousas que despois son tendencia e que despois son o que fan que todos os demais nos movamos. Eso é o que queremos facer dende a Xunta de Galicia. Creo que o que hoxe queremos presentar aquí non é máis que unha consecuencia do que xa está pasando por aí fora e do que está facendo pois a xente que fai o camiño e do que está facendo a sociedade en xeral. Aquí estes gifs, estes emojis, en definitiva, este reflexo do camiño que queremos facer no que a xente xa fai por si mesmo, creo que é simplemente, o que decía antes, sin perder esencia do camiño, adaptarnos a unha nova realidade. O camiño ten que estar donde está a xente, donde está a xente que peregrina todos os días. Hoxe vai chegar o peregrino 25.000 a Santiago, e creo que partido agora imos empezar, xa estamos vendo estes últimos días unha progresión que eu agardo que non pare e que nos dé moi boas cifras, pensando que no ano 22, ademais, vai ser un ano fantástico para todo o que é o Xacobeo, pero xa ten que ser este ano, e xa está sendo estes primeiros días de xullo. E queremos que toda esa xente que ven aquí, algúns despois de facer 100 quilómetros, outros despois de facer moitos centos de quilómetros, como decía Roberto, andando, en bicicleta, a cabalo, polas vías marítimas, ao final todo o mundo ten moitas experiencias e todo o mundo quere ou queremos contalo. Todos os que fixemos o camiño, pois, recordamos perfectamente como tiñamos ganas de compartir todo o que estábamos sentindo antes de empezar, durante o camiño e ao chegar. E hoxe en día todas estas cousas se expresan de moitas maneiras, pero sin ningunha dúbida a través das redes sociais. E, polo tanto, que teñamos unha serie de signos comúns que a todos nos valgan para, relacionados co camiño, expresar o que estamos sentindo. Se decía no vídeo a cunchiña, que esperemos que se incorpore o sentir e a maneira de pensar e de recordar de moitísimos peregrinos, pois hai tantas como emocións que se poden sentir. Por lo tanto, tivemos que facer moitísimas cunchiñas con moitísimos significados para intentar reflexar un pouco todo o que o camiño significa. Xa digo, unha maneira máis de estar donde está a xente, tamén a xente que fai o camiño. Hoxe tamén se recordaba aquí, hai catro instagramers que empezan a facer o camiño e queremos simplemente, e o decíamos na presentación do outro día, que conten o que están sentindo e que llo conten a todo o mundo que lle sigue, a todo o mundo que lle interesa o que eles podan relatar, e con eso pois chegar a tantísima xente que se está pensando, e isto é moi importante agora que tanto está cambiando o plantexamento de tanta xente, onde me movo, que vou facer este ano, como cambio os esquemas do que pensaba facer antes da pandemia do punto de vista do turismo, do meu tempo libre de viaxar e conocer novos sitios, pois toda esa xente que está pensando o camiño como unha posibilidade, pois mandarlle tamén a través das redes sociais e a través da sinceridade do sentimento que cada un ten, a través destes emojis, estes gifs,. a través dos Instagrames, a través, en definitiva, de todo o mundo que está nas redes, que hoxe en día é tanto como decir estar na vida real, na que todos participamos, pois dicirlle que aquí está o camiño, que Galicia é un destino seguro, que todo o que estamos buscando agora con máis intensidade, espacios abertos, natureza, contacto con moita xente sin masificación, comodidade, encontro tamén un pouco con un mesmo despois de todo o que pasamos, todo eso significa o camiño e todo eso significa Galicia. Por lo tanto, moitísimas gracias a dous galegos que son un exemplo de tantísima xente nova que vén petando con forza e facendo moitísimas cousas dende Galicia para o resto do mundo, pois, de verdad, moitas gracias por axudarnos a facer todo eso realidade dende a Xunta de Galicia e creo que con aliados como vós, dende as administracións, si entendemos por onde vai o mundo, e para eso sodes moi importantes estar en contacto e escoitaros, podemos facer grandes cousas e podemos disfrutar un ano e medio Xacobeo que nos queda fantástico e o que vén por diante, que vai ser moito, que o contemos en redes sociais, que o contemos a vida mesma e que o camiño nos sirva para ser un pouco millores e para cambiar a maneira de ver de moitas cousas, que é o que lle pasa a moita xente, por eso creo que hai que recomendarlle a todo o mundo que faga o camiño, se non o fixo nunca, eso por suposto, e se o fixo, que repita, porque este ano é máis seguro que nunca. Moitas gracias. En cuanto puedas. Camina a Galicia.